Eu creo que a primeira sorprendida é a propia Suiza, non? A Ana López Suevos, cando a Fiscalía, que a fin ao cabo é a que impulsa esta nova citación, non comparece, non? Non comparece, nin deixa tampouco aviso de por que non comparece ou incluso podendo adiar esta citación para outro día. Non sabemos cal foi o motivo. A Fiscalía, por escrito, haberá cuestión de un par de días, ou un pouco máis, pero un par de días, creo que foi o luns, sí, pois fai unha solicitude de acordo coa miña abogada, e máis coa abogada de outra persoa procesada, Néstor Ramouspe, de chegar a un xuízo rápido e a reducción dun tercio da condea. Esta solicitude, cando se poida responder, que será esta tarde ou mañán pola mañán, negámola en rotundo. Por dúas razóns fundamentais. Xuízo rápido despois de 4 anos xa non vai ser, porque 4 anos de espera a xustiza lenta xa inxusta por lentitude. E outra, sabemos que non teñen nada documental nin que poida ser fedatario dun delito, que polo tanto queda ben patente que isto todo responde á denuncia previa que deu a Operación Peregrino, non? Non sei se me explico ben. Da roupa social, si, si, tanto da CIGA que dicir, pero tamén da roupa social se ha recibido anteriormente, no ano 2009 posterior, e estes días atrás tamén pois, por organizacións de carácter internacional, non? E aquí na Galiza pois, tamén incluso os medios de comunicación máis propios, que sintes máis achegados, que estiveron aí dando moita cobertura, non? E con moito cariño. A Fiscalía cita a 8 persoas, citou a 8 persoas que as citou como imputadas, increíblemente cita a 8 persoas que algunhas das cales son afiliadas e son compañeras, amizades tamén miñas, citan a estas 8 que non teñen nada que ver co xuízo e as 4 primeiras persoas que me denunciaron fican libres. Iso cando menos tamén cuestiona un pouco cal é o procedimento penal que se quere levar adiante. As outras persoas vanse de rositas e estes 8 é para engordar o expediente, porque agora non teño nada máis que facer, vou traer a 8 persoas máis para ver se encontro por onde coller a Laura Bugallo ou a CIGA, non? É a CIGA.